Se estamos acostumados a pasarlle un ficheiro cos enunciados dos exercicios, en lugar de empregar un recurso tipo ficheiro, podemos facer tamén unha tarefa e permitirlle ao alumnado que descargue ese ficheiro cos enunciados dende a propia tarefa. Imos ver como facelo. Primeiro activamos a edición, lembrade, escollemos o tema onde engadir o exercicio, escollemos engadir unha actividade tipo tarefa, poñemos o nome e na descripción imos a insertar o arquivo deste xeito. Podedes descargar os enunciados dos exercicios premendo aquí. Vale? O que imos facer é crear un enlace, seleccionamos a palabra, prememos neste simboliño, aquí en examinar, en enviar un ficheiro, seleccionamos o arquivo do meu ordenador, poñemos un nome, por exemplo, exercicios unidade 1. E vou poñelo tamén aquí e abrilo nunha nova xanela ou para descargar, como queirades, vale? E lle damos a inserir. Deste xeito, aquí prememos xa guardar e volver ao curso. Imos ver como verían os alumnos esta tarefa. Desactivamos a edición. Ao premer na tarefa, podedes descargar os enunciados dos exercicios premendo aquí. Premo aquí e ábrese o enunciado. Bueno, isto era un enunciado dun Scratch, pero como exemplo vale tamén. De acordo? Así temos as dúas, a tarefa para poñer a nota e o enunciado nun ficheiro, como tedes vos.